Programa ofrecido por... Marta adquiere su nuevo coche en concesionario por 17.000 euros. Fin de la historia. Marta adquiere su nuevo coche en Marcos Landín por 7.500 euros. Decide salir a estrenarlo. Por el camino, recoge a un joven empresario en busca de socios capitalistas. Ve una oportunidad e invierte. Marta escribe su propia historia porque adquirió un coche al mejor precio y con todas las garantías de Marcos Landín, para que comprar un coche sea siempre el comienzo de la historia. En Perfil Chrome dispomos dun amplo stock de pratos de ducha, mobles, griferías e accesorios para crear o teu baño. Modelos modernos, mamparas en perfil e pratos baixos para máis comodidade. Fabricamos a medida e garantimos repostos para todos os produtos. Se queres cambiar a bañeira ou reformar o teu baño, consúltanos. Perfil Chrome, Grupo Distribunosa, todo o que necesitas pro teu baño. Ola amigos de Festa en Festa, hoxe estamos nas festas de San Bartolomeu de Noia. Esta maravillosa festa, ahora mismo, pois está un pouco tranquila, como podedes ver, porque vai empezar o concerto de Leila. Pero, como estes días estuveron bastante movidos por aquí por Noia, porque hubo moitos concertos, vamos ir mostrándovos algunhas imaxes do que foi pasando estes días por aquí por Noia. Por exemplo, ahora mismo vou vos poñer, pois, por exemplo, que sei, o concerto de Mago de Oz, por exemplo. Mago de Oz aquí en Noia. Pois vamos a ver unhas imaxes deste concerto.
aquí estamos ahora mismo ca plaza teigada de xente para escoitar a Leilía, este gran grupo galego que cumplen 30 anos nos escenarios. Vamos ahora a ver un pouco do concerto, espero que vos gustara o concerto de Mago de Oz, pero isto vou vos dicir que non escoitachedes cousa da maneira, xa vos lo digo así de claro, vou vos deixar co concerto de Leilía. Amor, miña vida, moito te quero, se ti non é pra mí, eu vivir non quero. Ahora sí que nos vamos a ilusión, ahora sí que eu sí que gozar, ahora sí que eu pide. Ahora sí que nos vamos a ilusión, que me gustaron a mí de gozar, que me gustaron a mí de. Amor, miña vida, eu moito te quero, se ti non é aquí, eu vivir non quero. Non podo manter lamento, dolor, e mucho que sufro, amante por amor. Estamos aquí con estos maravillosos críticos de música. Sodes críticas de música, ¿verdad? ¿Que estamos gustando ou non está gustando Lei? Sí, moi bonito. Moi bonito, verdad? Me encantan estas mulleres, unha cousa... Ou gustamos máis o gaiteiro? No, no. Leilía. Leilía, verdad? Maravilloso, pero vindes todos, hoxe viñetes todos un montón de rapaces, sois todos familia ou... Sí. Oye, nosotros sí. Sí. Pero vindes de aquí? Ella sí. E vos de onde sodes? De Bertamirán y de Santiago. O sea, xa isto é internacional. Sí. Mentre estamos disfrutando aquí deste maravilloso concerto, vale seguir vendo imaxes del, pero ahora vou vos dar o paso a un desfile de xigantes e cabezudos que houve este fin de semana, foi maravilloso, así que vou vos poñer unhas imaxes. Mentras tanto, e xa volvemos outra vez aquí con este maravilloso concerto de Leilía.
espero que vos gustará o vídeo dos gigantes e cabezudos, ese desfilo maravilloso que hubo aquí en Noia. Nos seguimos aquí cunha marcha tremenda porque estas mulleres son unha maravilla. Temos todo o mundo observándoas, ando abrallado con elas. 30 anos no escenario dá para unha experiencia e por eso aquí temos todo o traballo de tantos anos. A disfrutar delas. Bueno, amigos de Festa en Festa, estamos aquí no concerto de Leila e isto está abarrotado de xente, non me cousa a maneira, o sea, para nós as cantareiras galegas son unha cousa maravillosa que temos aquí. Nos vamos a seguir disfrutando delas un pouquiño máis e a vos vou mandar unha naquiña publicidade, pero nada, xa vos digo que é un momentiño de nada e xa volvemos porque vamos a ir pa verbena, porque aquí en Noia a festa non para. Colaboran Herbolario Mandrágora, plantas medicinais e infusións, alimentación especial e ecolóxica, cosmética, dietista, nutricionista, aromaterapia e reiki. Calzados Monchel, as mellores marcas en calzado. Todos os produtos da nosa tenda a un clic, envío gratis. Visita a nosa web www.monchel.com. Mobles Olmedo, fabricantes de cociña e baño, variedade en mobles, sofás e decoración. Óptica Nieto, centro de optometría e audioloxía na Praza da Fanequeira, Noia. Noia Histórica, máis de 7 séculos facendo comercio. Abrimos todos os domingos. Hola, soy David de Jorge y os quiero contar que con las conservas de Bonito del Norte y los congelados de atún Campos vais a disfrutar de un sabor insuperable y una calidad superior en vuestras mesas. Con todos los valores nutricionales del pescado azul, los productos Campos te van a ayudar a triunfar con infinidad de recetas muy fáciles de preparar y para toda la familia. Conservas y congelados Campos, los comodines de la cocina. Hola amigos de Festa en Festa, pois xa estamos aquí de volta, ves como a pausa foi cortiña. Estamos aquí con a nosa amiga Esclavitud, onde ves ti? Daqui de Noia. É daqui de Noia para informarnos un pouco, non? Así que hoxe están trovadores, non, a orquesta? Sí. E ves ti que isto vai haber ambiente hoxe, non? Sí, a ver, o Día dos Fuegos sempre suele haber moita xente. Porque despois vai haber fuegos e todo. Fuegos. A ver, non é a concejala, pero No, ela sabe, pero vexo-te moi marchosa hoxe, Sí, a ver, gustame o baile, ese mundo sí que me gusta moito. Pois nós vamos a empezar a bailar un pouco xa, non? Porque Esclavitud dixo, me boto un baile, pois voulle botar un baile. Temos aquí unha parella de bailarins. Aquí sí, jefa. E hola. Jefe, que? O tronxeche non se posta a bailar con él. Home, aquí hai que empezar desde pequeniño. Onde vindes vos? Somos de aquí de Noia. Ah, pero isto é unha festase. Que? Isto é unha festase que tendes aquí Unha montada. festase que temos aquí montada. Están cansados. É normal, están cansados xa. Ainda non empezou a festa e xa están cansados. Maravilla, vienes preparados, eu nunca vi cousa da maneira. Todo o ano preparar. Aquí, é como baila esta xente aquí, é unha cousa maravillosa.
Aquí xa veñen preparados da casa, aquí a Noia, isto é profesionales. Hacia abajo en el baile, la cumbia negra y la sidra fría. Y si yo bebo, todo es problema mío. Si me gusta la noche, somos libres. Y si yo bebo. Como que non quere cousa, vexo aquí a xente moi espabilada xa, Bastante, bastante. Pero cantos días levades de festa vos xa? Desde que empezou. Exactamente. Pero que aquí en Noia non se sabe nin cando acaba. Home, canto máis mellor. Pero ben, non, o sea, hoxe parecía tranquilo, pero non. Non, aquí todos os días de festa a tope. Cal foi o que máis me gustou das festas? A ver, a París é daqui, entón... A París é a París, a da casa. Sería tontería, non? Home, Habrá que tirar para a casa. claro. Estuvo abarrotada a París de Noia. E, por certo, xa que estamos, pois mira, vamos poñeros unhas imaxes do concerto da París de Noia aquí, que foi espectacular, Moi bo. Bueno, por si acaso, nos poñemos as imaxes, por si non credes. So crazy in your eyes, I don't you no more every time. When I leave, you're ready to go. When I leave, 2, 3 times in a row. Such a funny thing for me, the first name. How can I'm a pride, I put a blame. Cause I'm no hands in, you have to have the process. I'm looking so crazy right now. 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 Y con todos ustedes, Diego Moreira. Amor, ves que apenas ya nos entendemos. Tanto ruido dio paso al silencio. Silencio es la voz de quien deja de oír. Amor, ves que siempre he llegado muy tarde, que tampoco fue fácil amarme sin llorarme, pero nunca dejé de vivir a corazón abierto por ti. Amor, abrázame tan fuerte que duela, ven y abrázame tanto que llueva, que mis lágrimas quieren decir que te quiero amar. Aún podemos cruzar la tormenta, reinventarnos sin darnos ni cuenta. Ven y abrázame y vuelve a sentir que te quiero. Y así suena.
di cuenta. Ven y abrázame y vuelve a sentir que te quiero, que te quiero. Así suena San Marín. Y tú sabes cómo viene. ¡De festa en festa! Eu vexo-vos moi animados. Hombre, estamos de festa ou non? Son desde aquí. Hombre, onde imos de ser? Da Es un Terriña. espectáculo, bailarins aquí todo. Aquí estamos lo mejorcito del pueblo. Son estos de aquí, non? Sí, Pero vexo-vos moi coordinados, moi coordinado, moi Vides coordinado. todos xuntos, pero nadie se pisa. É que estamos celebrando as festas de Noia, que son as máis bonitas que hai aquí. Moi diversa, Cuida a pasta para a festa, verdad? Estamos a pagar. Bueno, por da casa, os mío a París de Noia tamén. Bueno, Eso verá gratis, Tu non? vamos as millores festas que hai. Pero As se millores. vere gratis, non? Son Sí, de sí, aquí. todo, sí, sí. Así de claro, así de claro. Vamos a seguir. Espero que vos gustara o concerto da París de Noia. Esas imaxes que visteis antes. Estamos aquí, todo o mundo moi contento. Vimos estas mulleres veñen preciosas hoxe, unha cousa. Vos tamén vindes guapos, pero ela hoxe espectacular, Como bailaba, E todos aquí maravillosos, que sí, como festaza hoxe. ¡Qué maravilla! Pero vindes todos de aquí, sois todos de Noia. Sí, sí, Pero ven moita xente de fora, sí. É que En parece que... agosto vengan moita xente de Tamén fora. é verdad que os de Santiago a veces xa parece que queren vivir aquí, pero só para as festas. Hombre, bueno, Para as festas apuntan. algún lle gustaría vivir aquí, A que no. Porque Santiago calquera comprou un piso hoxe. Bueno, pero aquí tamén hai máis festas, cousas como son. Tamén. Ali non han de moverse. De plato no hay seguidilla, que por las 6 del viento yo la iré y por de rodillas, y entre pinta y supera el silencio un dragón, y a la gente de la historia la historia, y hasta la luna de madrugada, qué pena, qué pena, qué pena, y Dios mío de mi alma, y qué pena, Carmen María. De onde vindes vos? Nós somos de Ceilán, de aquí de Noia. Festa, que tal? Ben, ben. Moitos días xa, Sí, Xa non queredes ir ao colegio, non? Sí. Aquí ao colegio, ahora xa para qué? Para que se quedar de festa todo o ano, non? Que vos gustou máis, esta ou a París? Gustou máis trovadores ou a París? Esta. Sí, Sí. máis animada ou que? Sí, moito máis. A ver se vai ser que a París é máis de mirar. Vaya festaza que tendes aquí montada, Vaya festaza que tendes aquí. Hombre, sempre, esto sempre. É que sempre hai que bailar. A cousa loca aquí, elas todas están aquí. O grupo de baile. Son desde aquí de Noia. No, somos de Santiago de Compostela. E vienes aquí a bailar. Home, a esta orquesta. Impresionante, todas aquí a tope, porque é unha onte viñexe esa París tamén. Tamén, todos os días. E vou deixar o micro aquí a esta muller. Así que estamos aquí
aquí de festa e resulta que estabas aquí con toda a familia que ahora están detrás da cámara, non? Sí, sí. Non son moi botados para diante, non? Eu tamén. Moita festa. Isto é demasiado. Gustouche máis Trovadores ou París de Noia? Gústame moito. Aquí, detrás túa, detrás da cámara, vámonos a enfocar agora. Mira como se agachan. Ves? Aquela dali é a amiga de miña irmán e os nenes tomámonos no parque. Así me gusta, para que podades estar tranquilas Claro, ahora. ali encerraos e que se safen. Ahora onde temos que ir? Fuegos artificiais. Os fuegos, bueno, pois, como elas non queren salir, así marcho con elas, vamos ir a ver os fuegos artificiales, nun momentiño, e bueno, despois seguimos a festa, vos tranquilos. Pero ahora vamos a ver un rato os fuegos de aquí de Noia. Bueno, amigos de Festa en Festa, ahora que parece aquí que temos toda esta xente aquí detrás, non pensedes que estamos aquí ahora mesmo en procesión ni nada desto. Paramos un momentiño a festa, simplemente para ver os maravillosos fogos de aquí de Noia. Así que vamos a botarles unha ollada con toda esta xente e que a mesma seguimos de verbena. ¿Viste fuegos más bonitos? Sí. ¿Viste fuegos iguales en la vida? No. Esto, al año igual son mejores, pero este año ya, ¿no? Sí. Están organizadísimos, como podemos ver aquí. ¿Sois todos de aquí de Noia? No, somos da Serra de Outes. ¿Eres de? Da Serra de Outes. Somos todos. Ah, bueno. Pues visteis todos aquí a festa de Noia a pasar. Sí. Había un secretiño. ¿Gustovos máis Trovadores ou París de Noia? París de Noia. Que era así, Bueno, amigos de Festa en Festa, despois de ver os fogos maravillosos que había aquí en Noia, temos a plaza abarrotada outra vez aquí na verbena, pero nós tamén, para que vexades canta diversidade de festa aquí en Noia, vamos ir a ver a Noite de Berros. Que iredes vos, que é a Noite de Berros? Pois como nós tampouco sabemos, vamos ir para ali a mirar. O que é o sustento garantizado? Por que credes que agora todo o mundo ten mascota na casa? Todo Dios con can por aí a pasear, esta febre que entrou agora. Que comen os chinos? Bueno, nada, amigos de Festa en Festa, estábamos ali na verbena. Para ti que hai unha chavala aí atrás. Non pasa nada, non te preocupes. E bueno, nada, estábamos, dixenos que había unha noite de berros. E dixen, bueno, pues vamos a ver quen está a berrar. Entón vexo aquí a Orbaldo, vexo aquí a Pepo. E dixen, hostia, pois serán que berran. Vos vades berrar hoxe o qué? Pois non o sei. Efectivamente. Vamos a berrar con sentido, vamos, que é unha cualidade, cuidado, hai que berrar con sentido. Nós berraremos en función de que o técnico de son poña o volume como ten que poñer uno. Ten limitador. Se vai baixo, berramos. A preparación de hoxe, basicamente, un espectáculo así como monólogos e tal, ou vas a berrar directamente? Encántanos que nos faga esta pregunta.
Dixo tío, dixo eu. Dillo ti que falas moito mellor e con esa camisa... Tiña costa tes que... máis No, esta criterio. foi comprada hoxe. Esta camisa de falar, no, pero lavada sí. Mira, vou dicir isto a cámara moi serio. Hoxe presentamos un espectáculo en primicia, un espectáculo que se titula... Non te ríes. Sí. Tarde, mal E e arrastro. Por que este título? Porque nos enteramos que viñamos aquí a actuar o sábado a mediodía. Entón, con esa premisa, que carallo vas montar? Pois non, digamos que non está moi ensayado. Pero é un espectáculo maravilloso. Pero se vos tenes repertorio aquí, os maestros estes teñen repertorio a punta pal. Estamos facendo monadas por detrás da cámara e ainda así mira como mantemos a compostura, para que Somos vexades. unhos Bueno, profesionais. espera un momento. Vou darlle compostura ao alguén. Bueno, vamos mandando un saludiño aquí para os amigos de Festa en Festa e vamos a disfrutar un pouquiño dos vosos berros hoxe. Moi ben. Berros con sentido. ¡Saludo! Ese vai o berro aí. Eu puño educación e elegancia, un saudiño un saludo de Festa en Festa. Aquí non estedes po que queirades, bodas, bautizos, comunións, repertorio amplio, churrasco tamén facemos. E incluso espectáculos con máis tempo de antelación. Preguntoulle, descríbame o seu fillo. E dixo mi nai, es el niño máis guapo del mundo. Y me encontraron. Así que hai documentación factible de que eu era o rapaz máis guapo do mundo. Outra das cousas que facía miña nai era que medía as datas según pasaba o tempo, según as reformas que fixases. Osvaldo Digón, con W, cuidado. Miña nai, valiente, son de San Román de Cervantes, dos Ancares en Lugo, ya te digo yo que no hai más. Miña nai unha valiente, miña nai é de que nos pasos de cebra deixa pasar o coche. Para o coche e di miña nai, pasa. Que pases, hostia. Se para, se non para, di, te reviento, non vais en paso de cebra. Runner, correr de toda a vida. O te estás facendo amor con a tua muller e dice, cariño, aguanta, non te running todavía, non se vai dicir. Non hai running, somos ali. Pois o alcalde de San Román de Cervantes tivo a brillante idea de poñer un parque biosaludable, non sei se algo dos parques biosaludables, destes parques que teñen así unha roda para facer exercicio e tal, en San Román de Cervantes, onde hai xente de 75 anos que con gasto de erva levanta pulsos 25 kilos de erva seca, mentres que a outra man fai un pitillo, coi. O primeiro homero que montou unha elíptica moveu o parque de sitio. Eu sei un Dalí. E entonces, contando esta historia, quero contar o meu pai. Meu pai é un home obsesionado, ten un taller mecánico. E o papá, o do quiosco, ten a uña do meñique larga, trincha as gominolas así, e non las dá. Non me vai dar tique. E en cambio, o meu pai fuma. E as máquinas de tabaco non dan tique. E non lle importa, sacan esas fotografías das cajetillas de tabaco, ese tipo que ten os dentes así, que lle faltan todos os dentes. Dios mío, que eu miro pa ele e digolle, tú estabas mal de antes. Tú non estás así de fumar, e se fumas que fumas dinamita, pon na boca e explotas, coño. Que esto, esas fotografías, por favor. Por meu pai, nesa dicotomía, tivo que ir ver a unha irmá a Barcelona e meu pai nunca collera un avión para ir a Barcelona, unha emerxencia, iba 4 días. E meu pai sacamos o billete por internet. Para aquelo meu pai era espectacular, un billete por internet, pero eso, como vai sacar eso por internet? Como meu pai, cando chegou o Google, internet, todos o fixemos, poñelo o nome en internet. E meu pai puxolle a Google, Marcial Digón. E Google puxolle, quizás quiso decir lei marcial. Dígolo a todos os que estades aquí que tedes pensado ter fillos, ou os que xa tivestes o erro maiúsculo de ter fillos. Nunca ten unha idade boa. Ademais, estamos empeñados en perpetuar a raza. Sí, non, queremos que siga a especie humana e tal. Non vale de nada, non vale de nada. O planeta, o que é a vida nosa occidental, quédalle, vou ser optimista, 20 anos. Esta parte do mundo, esta parte refírome a Europa, Estados Unidos, toda esa parte que tal,
Quédalle como moito 20 anos, ata o día que os chinos se decidan a invadir o planeta. Primeiro porque teñen maletas. Bob Esponja. Efectivamente. No, os chinos poden invadir o resto do planeta porque hai dúas razóns, basicamente. Primeira, por número. O número de chinos que hai, 4 millones de chinos hai, non sei, incontables. Os chinos se poñen de acordo, saltan todos ao mesmo tempo, atravesan o planeta para baixo. Son moitos chinos de Dios. E segunda razón, saben todos artes marciais. É dicir, que o día que os chinos decidan empezar a saltar a muralla para fora e poñerse a repartir hostias, empezan en Mongolia e empezan a invadir todo o territorio cara aquí. Ao mellor aquí non había algo de resistencia, porque aquí se practicou moito kickboxing, full conta. Todos entrenamos, máis teñen o que o sustento garantizado. Estaba de sair, mire, é que son uns fenómenos. Ao final eu quedo aquí escoitando e olvidábame de vos. Amigos de Festa en Festa, xa sabedes que se queredes que vayamos ás vosas festas só tendes que chamar ao 986 71 0741 ou se non mandades un correo tamén a defestaenfesta@canalriasbaixas.com. Se queredes que vayamos a disfrutar con vos e vayamos a pasalo en grande como estuvémolo pasando aquí en Noia nestas festas maravillosas. E vou seguir rindo, vale, con esta xente e nada, vémonos na próxima festa, amigos. Programa ofrecido por... Hombre, non era sin tempo. Pasade. Ya verán que artista do de Rías Baixas. Pillástesme de sorpresa facendo uns selfies para os meus followers. E mirados de Rías Baixas, que cociña me puxeron. Ábrete, mi amor. E mirade que baño me puxeron. Ai, Rías Baixas cambiou a vida e o grifo por unha mangueira. Trae para cá. Esta, mi amor. Esta non, a outra. Arría. Que en Driver estamos tan seguros de nuestros puntos de control y capacidad de trabajo que hemos decidido someternos a una prueba de confianza ciega. Y es que en Driver nos tomamos muy en serio el mantenimiento de tu vehículo con los sistemas de control más avanzados del mercado. Driver, somos exigentes porque tu seguridad lo merece. Para que alcanzar tus metas sea más sencillo, Deporte Rodas se mueve contigo. Ven a descubrir nuestro catálogo y lo último en bicicletas eléctricas. Ya seas un profesional, amateur o la señora Lola. Sácate de diante, rapaz. Habráse visto. Seas el ciclista que seas, Deporte Rodas está contigo. Déjate asesorar en tu próxima compra y ven a visitarnos en Avenida de Cambados y La García. Deporte Rodas. Conquista tus metas, sean las que sean.